O Concello do Carballiño prevé sacar a licitación a vindeira semana as obras que están a cargo do remanente de tesourería, un remanente que ascende a preto de 4 millóns de euros. O gasto do remanente, que ascende a 4 millóns de euros, quedou aprobado de xeito definitivo ao non presentarse ningunha alegación. O Concello prevé comezar coa licitación das obras que se inclúen nel a próxima semana. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, falounos hoxe sobre este gasto dividido en investimento en infraestructuras e adquisición de maquinaria necesaria. Vamos a ver, basicamente o funcionamento pois é o seguinte: no pleno aprobouse, quedou aprobada, que a maioría do Partido Socialista, do Grupo de Goberno e o apoio do Partido Popular, mandouse a publicar o boletín oficial, estivo un mes en exposición pública, non houve alegacións, co cal se volveu a reenviar xa que a aprobación definitiva outros 10 días, 15, que tarda, e pa semana pois comenzaremos xa a sacar a licitación as obras que van incluídas nese remanente. Pois son obras moi variadas, prácticamente 1.600.000 para mellora de infraestructuras, de saneamento, de abastecemento, de asfaltados, e outra parte importante pois para obras moi diversas, dende a adquisición dunha pala, dunha retroexcavadora xiratoria con brazo, con limpiacunetas, que vai ser fundamental para o Concello e para poder facer moitas actuacións no día a día, pois ata a dotación de parques infantís por valor de 200.000 euros, un potente no que é a área de Toscaña, e pequenas actuacións nos principais entornos rurais do Concello, naquelas parroquias onde realmente sexa unha necesidade porque haxa nenos. E en outras, bueno, pois a solicitude que temos é de aparatos para exercicios das persoas maiores. Entonces, bueno, son actuacións que se van a levar a cabo. Está o tema do cementario civil. Dentro do previsto, incorpórase tamén a construción do cemiterio civil, unha petición recuperada polo Partido Popular e que se remonta a varios anos atrás, e tamén o proxecto de traslado da nave de protección civil. Que xa está o arquitecto elaborando o proxecto, está a nave de protección civil, que temos que facer nova para poder derribar da estación debido a unha sentencia, vamos, a unha obligación, a un escrito que nos manda a Axencia pola legalidade urbanística, e, bueno, moitas obras máis de mobiliario urbano, de beiras rúas, o empedrado da Plaza da Veracruz, etcétera, etcétera. O interese do Goberno municipal é axilizar os trámites de adxudicación coas empresas que se presenten aos concursos de licitación, xa que a tempada de verán é a máis propicia para a realización das obras. Basicamente, pois, unha vez que se liciten, ábrese o período, dánselle 10 días para que se presenten as empresas. Pois a media de empresas que se suelen presentar son 15, entre 15 e 25, ábrese a mesa de contratación, que está coordinada directamente, é dicir, abrímola telemáticamente, está en conexión esa mesa co Ministerio de Facenda de Madrid, aberta a apertura, e pois en función das ofertas que se presenten licitamos, dáselle un período para que presenten a documentación e comenzanse as obras. O interés do grupo municipal pois é que comecen canto antes, fundamentalmente porque o verán é a época mellor para este tipo de actuacións.